Bosque se queiman. Bosque suan. Llega el verano. Bosques invadidos. Salir de fiesta sin parar, volver a ver a todos. E mesmo os que non fixeron a dieta. Todo o mundo quere que chegue o verán, aínda que eso sexa polo extra de verán da 11. O próximo 15 de agosto, 20 millóns de euros. 20 millóns gustan ya todos.